Que tal, como están? Benvidos. Despois das últimas tres derrotas do Obradoiro, o seu adestrador Moncho Fernández agarda que a racha cambie mañá na cancha do Cajasol. Recoñece que unha vitoria traería moita alegría ao equipo e o que pide, sobre todo, traballo. Aínda que se intente facer borrón e conta nova, as derrotas sempre pasan factura, sobre todo as que chegaron da man dos dous últimos clasificados, o Valladolid e o Estudiantes. Así, o adestrador do Obradoiro, Moncho Fernández, recoñece que para conseguir a vitoria hai que mellorar aspectos que levaron o equipo a perder partidos asequibles. Defensivamente, yo creo que estuvimos, bueno, no estuvimos mal del todo, ¿no? 85 puntos, sobre todo cuando juega los tres últimos minutos, ya ataques de 8 segundos, 10 segundos para intentar remontar en aspecto ofensivo. Bueno, no estuvimos mal del todo, ¿no? Supimos leer todas las defensas que nos plantearon, tanto la box and one como el triángulo y dos, individual. En ese aspecto, bueno, pues no hemos estado mal del todo, pero pesa demasiado en mi ánimo nuestra performance, iba a decir, para no ser tan pedante, pues no lo voy a decir, el nivel defensivo que tuvimos, ¿no? Descontento co aspecto defensivo, pero satisfeito co traballo do equipo. Así viaxou hoxe a terras sevillanas o técnico que, como sempre, leva ben estudiado o rival. Es un equipo muy agresivo en los dos campos, ¿no? Tanto detrás como delante. Yo creo que precisamente eso es un hándicap grande para nosotros. Son muy buenos en uno contra uno, tanto defensivo como ofensivo, muy agresivos, hacia el aro muy agresivos, mucho, generando desde sus exteriores, fundamentalmente ahí con Satoransky, Bamford, ¿no? Como Sastre, ¿no? Como lanzas. Sobre se está a considerar algún cambio no plantel, como se rumoreou nos últimos días, Moncho Fernández non quixo entrar en valoracións e asegurou que estaba centrado en gañar o Cajasol. Pensando en si vamos a cambiar o no vamos a cambiar. Lo que estoy pensando es en ganar la Sevilla, que es lo más importante ahora mismo, ¿no? Con los que estamos aquí. Para este encontro, que se disputará mañá ás 7 da tarde, segue sen estar dispoñible o base Iñaki Sanz. Esta mala racha que arrastra o Obradoiro nos últimos encontros está a facer que salte algunha que outra alarma nos afeccionados. Hai algo de preocupación, aínda que queda moita liga. Nós quixemos botar a vista atrás na traxectoria do Obradoiro na ACB e seguro que moitos recordarán aquela famosa Costa de Xaneiro na que o equipo non gañaba ningún partido. Despois xa saben cal foi o desenlace. Todo acabou ben. Temporada 2011-2012. O Obradoiro voltaba á ACB despois do seu paso pola LEB Ouro. Era a súa segunda temporada na máxima categoría do baloncesto español. Foi nesta campaña cando se falou da Costa de Xaneiro. Os de Moncho Fernández afrontaban no primeiro mes do ano catro partidos consecutivos na casa que facían pensar en festa. Pero o equipo encadeou unha mala racha e sucedeu o que ninguén imaginaba: contar os catro encontros por derrotas. Valladolid, Cajasol, Bilbao e Lagun Aro pasaron polo multiusos de Sar como un ciclón e deixaban medio afundidos os ánimos dos afeccionados. Pero só foron catro partidos perdidos. O 5 de febreiro o Obradoiro voltaba a gañar e facía o contra o quinto clasificado, o Unicaja, e volvía a repetir triunfo na súa volta á casa fronte ao Caja Laboral, por aquel entón o terceiro clasificado. O Obradoiro saíu das adversidades, aquel mes de xaneiro quedou atrás. Pasaron uns cantos meses máis e o equipo salvou a categoría, quedando no 13º posto. Final feliz que fixo que aínda hoxe sexa o día no que Santiago segue a desfrutar da Liga Endesa. O igual que sucedeu estes días co Obradoiro, no Compostela tamén houbo rumores sobre cambios no plantel, aínda que o técnico Freddy na súa rolda de prensa desta mañá non quixo entrar a valorar o tema. Todo apunta que sería o central Jorge Rodríguez o que abandonaría en breve a disciplina do club. Iso sí, o equipo está agora centrado no importante partido que teñen o domingo fronte ao Coruxo, un equipo que ten 5 puntos menos que a SD. A directiva do Compostela estaría negociando a saída do central Jorge Rodríguez do plantel para poder quedar cunha ficha libre e facer unha nova incorporación. Todo apunta a que esa fichaxe sería Rubén García, xogador do Noja, pero este asunto quedou á marxe na rolda de prensa do adestrador esta mañá. Freddy centrouse no partido contra o Coruxo, admite que a vitoria é case obrigada. O domingo el objetivo siempre es ganar y, lógicamente, Esta semana, pues, no va a ser una excepción. Sabemos que es un rival ahora mismo directo y que el partido, pues, a lo mejor tiene más importancia, ¿no?, que otros por lo que pueda suceder y por lo que pueda pasar, ¿no?, después de ese partido. Si ganas, dejas a un rival directo a 8 puntos, más gol average. Si empatas, pues bueno, sigues a 5 y gol average. Y si pierdes, pues oye, la verdad que sí, que se comprime todo un poquito más, pero es un partido más importante, lógicamente, porque por ser el rival que es y la situación en la que está, pero es como cualquier otro en el que tenemos que salir a por los tres puntos. O domingo veranse as caras no campo do Coruxo un equipo con complicacións fora da súa casa e outro ao que non se lle dá ben o seu feudo. Es un equipo que en casa le está costando, es un equipo que, bueno, que en el Vao siempre se ha sentido cómodo, sobre todo estos últimos años en Segunda B, la mayor parte de los puntos los sacaba como local, pero bueno, este año sí, están teniendo problemas para sacar resultados positivos en casa y, bueno, eso tiene que ser también un acicate para nosotros, ¿no? Juntándolo con que tampoco hemos sido capaces de ganar fuera, pues bueno, hacemos un cómputo general, ellos en casa no están bien, nosotros fuera no estamos bien, entonces, bueno, a ver qué equipo de los dos se lleva el gato al agua y cambia, ¿no?, la dinámica. Pese aos malos resultados, Freddy está tranquilo porque o equipo xera ocasións de gol e compite ben. Está contento co rendemento dos seus, pero algo hai que cambiar para que o traballo se reflexe nos resultados. Nos falta, pues, ese saber estar, ¿no? Una vez que te pones por delante, ese oficio, el saber defender un resultado a lo mejor sin arriesgar tanto, ¿eh?, porque nosotros, pues, estamos ganando 0-1, 1-0 y prácticamente seguimos de la misma manera. A lo mejor tenemos que cambiar un poquito eso, ¿no? Y no digo ser más conservadores, pero sí ser más contundentes y no ser a lo mejor querer seguir haciendo lo que hicimos hasta ese momento, porque al final te puede llevar a descubrir mucho los pies y al final, pues, que te coja el frío, ¿no?, y que el rival, pues, te haga daño, como nos está sucediendo. O técnico recoñece que a baixa de Manu Rodríguez por lesión é un contratempo debido a que ten outros xogadores que non están en plenas condicións. Esta mesma noite o Multiusos de Sar acolle un dos partidos máis importantes da Liga. O Santiago Futsal recibe a todo un grande, o Fútbol Club Barcelona. Nos deixámolo aquí, despedímonos ata o próximo luns, no que volveremos coas nosas habituais tertulias de deportes. Que pasen unha boa fin de semana.